están todas no meu peito, no meu son. Foron bruxas, foron tolas, foron ledas, foron dor, e mellor se fora varón. Que me traes amor, dame viño para quencer este corpo que non vai só. Son un dos membros do colectivo Agroqueer da Ulloa, que basicamente pois, somos un grupo de amigas que fai 7 anos aproximadamente, así casi dun día para outro, decidimos pois, organizar unha pequena festa, ¿no? Que despois se converteu no Festival Agroqueer da Ulloa e co obxectivo basicamente pois, de celebrar, ¿no? A nosa amizade, de celebrar a diversidade sexual e de xénero no rural, que era un pouco o que compartíamos, ¿no? Pero moitas máis cousas, ¿no? Tamén como unha visión así compartida do rural, ¿no? De como queremos que sexa a vida no rural e bueno, e empezamos así pois celebrando nunha granxa como a Granxa Maruxa que está nunha pequena aldea de Monterroso, ¿no? Que se chama Cumbraos. Granxa Maruxa, pois a verdade é que é unha granxa de vacas ecolóxica, pero tamén unha experiencia un pouco cultural, non? Cando empecé eu estudiei empresariales, o sea que non tiña nin idea do que é o mundo rural, sí que me parecía que era precioso, pero que lle faltaba algo de glamour, non? Alguna cousa así, pois como estando onde estamos, darlle outro xeito, non? A unha granxa. Levo 20 anos pois, facendo cousas novas, innovando e dándolle pois, un xeitiño ao rural. Nestes tempos, ademais de pandemia, penso que todo o mundo está ahora como mostrar o rural. Os primeiros anos había 100, 200 persoas e co paso dos anos pois, converteuse nunha iniciativa de varios miles de persoas que estamos celebrando esos últimos anos pois, en 9, 10 espazos públicos de toda a vila de Monterroso, ¿no? O que empezou sendo, pois eso, como principalmente un festival así de moi centrado, ¿no? En celebrar a diversidade sexual e de xénero e estamos como tamén evolucionando pouco a pouco, penso, cara a unha iniciativa así de desenvolvemento comunitario, ¿no? A miña experiencia persoal, non? Eu viven en Vigo, nacín en Vigo, estudiei, despois en Lugo, tal cual, pero para min foi como unha sensación de liberdade. Penso que o rural, ao final, o que ten é que somos comunidade, non? Coñecémonos, non é que cada un ten a súa historia e respetámonos. Eso foi o que vivín eu. Inicialmente fui máis libre en Cumbraos que en Vigo, que xa é dicir. Sí, eu estaba pensando ahora como que cando cheguei aquí con 8 anos, ¿no? Que viña de Madrid e aterricei aquí na Ulloa e empecé a coñecervos a ti, a Lalo, a Cristina, a Luisa, a mogollón de xente que penso agora, ¿no? Como 20 anos despois, creo que foi o que me permitiu pois, ser quen son, ¿no? E vivir rodeado dun tipo de xente como sodes vos, pois eso, maravillosa, que leva anos vivindo abertamente a súa sexualidade aquí, nas aldeas da Ulloa, ¿no? E creo que eso, despois eu, con 18 anos, marchei a Madrid e aí foi cando, digamos que salindo do armario... Saliches fora. E puiden disfrutar, pero, no, estaba pensando agora, seguramente no, seguro, gracias a miña crianza, no, de peque aquí na Ulloa, no? E creo que eso é un pouco a demostración, aínda que é a miña experiencia, de que de pechado rural non ten nada, no? Despois, ademais, creo que as cidades son lugares moito máis hostiles, no? Que sí que é verdade que podes como facer grupiños de amigos e de familia que che coidan moito e que estés aí o teu espazo de confianza, pero creo que son espazos moito máis hostiles, no? E en cambio nas aldeas, claro que hai movidas, claro que hai problemas, pero hai un clima máis tranquilo, creo. Máis tranquilo, sí, penso que sí. E de feito, penso que nas cidades moitas veces como metémonos en guetos, no? Pois o barrio tal, e aquí ao final, que foi o que quixemos facer, no? Co Agroqueer, de facer unha cousa aberta,
de Un día. gran escaparate donde cada quen se pode mostrar como é e ninguén se sorprende negativamente de nada, non? Aquí estamos, non fai falta escondernos, ao Claro. contrario. E esa idea de mezclarnos, ¿no? Que tamén nas Eso. cidades creo que é máis complicado. E eso no rural non é tanto así, Non é ¿no? tanto que non. E foi, claro, e deso como que o Agroqueer foi como vimos que o noso propio festival intente reproducir o propio ecosistema social das aldeas, ¿no? Que crear un festival no que estean todas as xeracións, no que o acceso sexa libre, no que a xente poida traer o xantar e a bebida como se fixo sempre Sí, nas sí, sí. romerías, ¿no? Como, bueno, eso, pois realmente poñer en valor e celebrar que todo eso xa está nas aldeas dende sempre, que non é nada novo e que o que hai que facer é preservalo, ¿no? E seguir reproducindo ese tipo de espazos. Si es lesbiana, es rural, urbana ou donde vivas, o sea, que non ten nada que ver unha cousa coa outra, o sea... Sí, de feito, sempre, como dende o primeiro ano, era como así unha das mensaxes que repetíamos unha e outra vez, non era como de no rural sempre houbo, sempre haberá diversidade sexual e de xénero, ¿no? Igual que en calquera sitio do mundo, porque a diversidade está aí, ¿no? Está en calquera rincón do mundo, ¿no? E de feito, bueno, pois ao longo dos anos así tamén fomos como visibilizando, ¿no? A través dos premios a visibilidade que damos cada ano, pois un ano que antes falábamos de María de Albá, ¿no? A primeira persoa trans da que coñecemos, ¿no? Da que escoitamos, e demoslle un dos primeiros anos o premio a visibilidade póstumo, ¿no? E, bueno, temos, pois antes falaba de Cristina, de Braulio, de Luisa, de Robert, e poderíamos seguir, hai un mogollón de xente na comarca da Ulloa, pero porque nos coñecemos a xente de aquí, pero igual que aquí en todas partes. En todas partes, Está... claro. É que non é, que sería entón, sería imposible, non? O sea, do rural, do urbano, non, é que todo. Somos diversos en todo, que temos máis biodiversidade a nivel natureza, nada máis, pero a nivel persoal, da igual, a cidade que o campo, vaya. O que si decimos moitas veces é que é verdade que moitas veces no rural costa máis visibilizarse de entrada, ¿no? Como que pois isto de que nas cidades, si te queres visibilizar ou queres sair do armario, sabes máis ou menos onde podes ir, onde vas ser como ben acollido, e eso igual no rural pode de entrada ser máis complicado, ¿no? Pero tamén sempre dicimos que unha vez que unha persoa no rural se visibiliza, ¿no? No tema LGTB ou en calquera tema, ¿no? Unha persoa que se visibiliza ten un impacto moitísimo maior que, sí, ¿no? Que nas cidades que hai moitísima xente facendo mogollón de cousas, ¿no? E a proba, pois eso, ¿no? Sodes persoas como a ti, como a Cristina, como a Braulio, que vivindo a vosa sexualidade abertamente dende hai tantos anos, pois tamén sembrachedes o que estamos recollendo hoxe, ¿no? Co festival. Pois a verdade é que sí, eu acórdome de cando vim pa aquí de Braulio, non? Unha persoa libre, eu tamén o son, pero sempre axuda, non? E cando empezas e despois, pois efectivamente, eu vexo as novas xeracións de Monterrosinas, de Palense, o sea, da comarca da Ulloa, nenas, nenos, nenes, o que seña e tal, que teñen outra historia, é máis fácil. A ver, tamén foi interesante, non? Romper cando chegamos, e dir, eu son lesbiana, que non teño mozo, non teño tal, porque non, nacín así e foi tamén divertido, ese pulso, non? De alguna maneira, e claro, estou orgullosísima, non? Porque sei que ao final axudamos a moita xente a sair do armario. Ti non saliches na Ulloa. Eu non salí na Ulloa, pero está ben, pero xa tiñas ese xérmolo aí, non, metido. Compensei a posteriori. Sí, totalmente, vamos. Pero creo que está tamén guai decir, que tamén os podemos dicir, ¿no? Como que aquí na Ulloa resultounos doado organizar o festival, en parte por estas cosas que estamos facendo, pero que tamén é verdad que sabemos de xente cerca, ¿no? En outras zonas do rural galego que leva anos tamén intentando facer iniciativas semellantes e que non lle resulta tan doado, ¿no? Ou de repente teñen como presións das institucións ou presión social e non son quen de organizar. Efectivamente, como foi Loreto Teto, que tamén lle dimos o premio, que foi o primeiro matrimonio homosexual na zona de Lalín, non? Por aí, e que cando organizaron o festi, pois
pois foi moi duro, Claro. foi moi duro. Temos algo así como unha responsabilidade de, ¿no?, de celebrar e de visibilizar e de, pois, joder, aquí somos quen de facer isto e a comunidade acolle esta iniciativa fantásticamente, pois, pa diante con ela, ¿no?, e imos a celebrar que por unha vez no colectivo LGTB as cousas, ¿no?, son alegres, fáciles, bonitas e imos intentar contaxiar, ¿no?, e axudar a todo o mundo alrededor nosa que quere facer cousas parecidas, ¿no? Home, de feito, a ver, empezou a replicarse que foi o máis bonito que nos pasou, non? Cando nos chamaron de Lalín, mira que queremos facer o cocido, tal, e digo, non pode ser, o cocido gay, ese tipo de iniciativas, non? Para nos foi unha alegría, non? De decir, que ben, que se espallen, porque aparte é interesante que se replique noutras aldeas para que a xente te vexa de outra maneira e que acepte, que... Eu penso que eu podo morrer xa, porque sí, porque é unha sensación, non, de liberdade, acórdome, pois, cando me viñen a vivir pa aquí, a miña nai decíame, bueno, ai, ten cuidado coa xente, a ver, na miña familia, un salín do armario moi nova, non? Pero para que non me fixeran dano, para tal, non? E ao final, claro, pois, montar un festivalazo aquí na granxa, e a miña nai saindo do armario e entrando, está a miña filla, para min eso, non sei, foi unha das cousas máis bonitas que me pasou na vida, non? De apertura e de que pasa, na aldea son granxeira, son lesbiana. Pois sobre o tema das agresións, eu aí teño como, sempre penso en varias cousas, no? Por unha banda que é verdade que non hai tantas estadísticas, nin tanto estudo, nin se centra tanto a mirada das institucións públicas no rural, no? E entón, como que moitas veces no terreo LGTBI en calquera cousa, no? Como que moitas veces non hai datos de que está pasando no rural, no? Que creo que, por certo, tamén é hora de que eso empece a mudar, no? E de que as institucións empecen aí Sí. a mirar cara ao rural e a que saibamos un pouco máis que pasa no rural, no? Como somos, cales son as tendencias. Entón, eso está aí, pero dito eso, sí que hai moitísimas novas de que na cidade continuamente hai agresións LGTBI-fóbicas e no rural, pois non hai sí que pasan cousas, pero hai constancia de moitas menos agresións, no? Entón creo que tamén pois eso ten que estar claro e creo que eso é un motivo para argumentar que igual o rural, o mellor, resulta que non é tan homófobo como a cidade, no? Sí, bueno, o tema da rumoroloxía, non? Este tipo de historias que cando me viñen a vivir aquí, pois por suposto, escotaba por detrás. A tortillera, non sei que, non sei canto e tal. E que pasa? Que ao final, o sea, si ti te metes pa dentro si te manca eso, entón é cando están facendo o que eles queren, non? Estou te tachando de tal, eu son así. Orgullosísima, vamos, tive moita máis modas que ti, vamos, teño moita máis vida e moita máis historia. Eu penso que é a atitude, non, non me estás insultando, que non me estás insultando, que non... claro, se a mí, eso, para eles é como un insulto, non, como, vamos a meterlle aquí caña a rapaza esta que non sabe ben o que é unha pip, e non é así, ao contrario. Entón, cando sí, pois, por suposto, claro, cando te das a volta e sonríes, e non te metes aí pa dentro, tal e cual, que a ver, que non... Fai moitos anos en Vigo, sí que tive unha agresión aí un pouco forte, que sí que estive, pois, como 15 días aí con unha depresión tremendísima, hasta que dicen, que pasa aquí? O sea, non me pode influir isto. Sí, e ademais estaba pensando como que se hai que elexir entre rumoroloxía e agresións, digamos, explícitas e directas violentas, pois tamén me quedo coa rumoroloxía. Por suposto. Que, no, pode ser igual asumindo que vivimos en sociedades homófobas e LGTBI-fóbicas, tanto na urbe como no rural, eso é evidente, pois igual resulta que no rural a vía de desencadenar esa homofobia é a través da rumoroloxía e, bueno, pois quédome con esa en vez de con agresións violentas, ¿no? Tamén é verdade. Sí, sí, o sea sí. Que... A parte da rumoroloxía leva o vento. Claro. Sí, pero é verdade.
Realmente o rural é que ao final coñecémonos todos, non? Todos temos as nosas virtudes, os nosos defectos, e como que é máis fácil, non? Pois sendo boa persona, traballadora, pois respetando, pois ao final acaban non ten nada que ver as túas orientacións sexuais con nada, non? É como, para min, é máis inclusivo. Sí, e que se valora máis precisamente Okay. non quen parece que eres, no? Ou como vas vestido ou tal, Nada. seno, bueno, pois si formas parte da comunidade, no? Si se che ve polas rúas, si se che ve traballando, si se che ve implicado na comunidade, como que esas son as cousas un pouco que a xente emprega para valorar a unha persoa, no? E iso tamén pois é interesante e é máis bonito que simplemente analizarnos pola apariencia, no? Entón, eu creo que eso está no rural e que o fai Sí. inclusivo. O problema é que o rural se está baleirando, no? E entón tamén parece que non hai nada aquí, parece que é dificilísimo vir aquí, que non hai nada que facer, pero eso xa é outro tema. Bueno, tienes un exemplo. Viviches aquí, primeiro en Vigo, de Madrid, volviches aquí e despois outra vez a Madrid e estás aquí facendo, vamos, unha labor impresionante, e iso tamén é moi bonito, non? Penso que a xente que sabe que non, pois o que podes facer, o rural ten moitísimo futuro, pero moitísimo futuro. Sí, igual que coa inclusividade pasa coa diversidade, no? Como que parece que como non hai moita xente e non se fala do rural e ninguén sabe nada do rural, parece como que non é diverso e que non pasa nada, no? E ao final, É o eu contrario. tamén, despois de levar 10 anos en Madrid, é como, joder, é que ao final é nas cidades onde todo o mundo facemos os mesmos percorridos, no? Vivimos do mesmo xeito, relacionámonos das mesmas formas, no? No rural, anda que non hai modos de vida vamos, diversos, maravilloso. xente que entende o rural dunha forma, xente que vive na aldea traballando na terra e xente que non, o sea, que ao final hai de todo. Hai de todo. E é na cidade onde estamos aí como moito máis homoxeneizados, no? E dirixidos tamén, diría. Cando me viñen aquí non había internet, ni nada, pensei que nunca máis iba a ligar na miña vida, que non había, e hai moito que facer, no rural. Non sei, eu penso, fíjate, no rural que é máis fácil ser lesbiana, Anda, titular. Pois, home, bueno, creo que a túa experiencia... É que despois, claro, como que sempre estamos falando das nosas experiencias e igual as nosas experiencias tampouco son, no? Como o superhabitual, pero bueno, dito isto, eu tendo a pensar que cando eres home, sempre tes aí como xa un factor importante de privilexio, no? E entón penso, bueno, pois de entrada diría que é máis doado ser gay que lesbiana no rural, pero tamén entendo perfectamente a isto que dis ti, como que quizáis tamén é, no? Bueno. Como que en principio, pois mira que majas. Sí, como que pasa máis desapercibido, pode pasar máis desapercibido. As madriñas sempre tamén, penso, vamos, que no rural galego o tema da lesbiana sempre estivemos aí. Acórdome no primeiro festival, un rapaz que facía pouco que saía do armario o irmão e foi como, oye, grazas por facer isto. Que os meus pais pensaban que non había ninguén, que era o único. E claro, de repente salía en Monterrosa, que queremos cambiar o nome por Monterrosa, e esa biodiversidade humana, porque o resto xa temos, non? Bueno, e iso que os eucaliptos últimamente están nos invadindo un pouco, bastante, por iso tamén o tema do festival, que non solamente o que dicías ti antes, non? Da diversidade afectivo-sexual, o tema do patrimonio histórico, do que temos aquí, da maravilla, que non pode ser, que ao final os grandes sempre están aí, está Ence, está tal, que eso hai que talar. É que estou moi contraria, de feito, que fai pouco meteronme un eucaliptal aquí en frente da granxa e ao final acabo, en principio acabareime tantísimo, despois dixe, pois mira, casi é bonito no momento de que aquí temos unha carballeira e en frente, mira, o que hai aquí tes de todo, tes todo tipo de plantas, de paxaros, de tal, aí en frente non hai nada, eso é o deserto, non aniñan os paxaros, non hai nada, non hai vida. E entón, o mellor, pois, tamén pode ser como unha confrontación, no? Para que a xente vexa, pois, a diferencia.
Unha das cousas que máis notamos cando empezamos, no, a presentar o festival e Festival Agrogay, que chamaban moitísimo a atención e casi nos preguntaban máis polo do agro, no, Sí, que polo era sí, como, sí, pero sí. un festival de gays e lesbianas na aldea, no rural, Sí, pero sí, eso sí. debe ser, no, dificilísimo, pero como estades, como foi a vosa adolescencia, no, como os periodistas aí como casi preocupados, no, de que estivésemos vivos Bueno, é que foi celebrando unha algo así. explosión, acordaste? La Sexta, bueno, mogollón, o sea, menos a galega. Claro, e puñan aí o Pero- acento, ¿no? Como no feito de Pum. que estivésemos no rural facendo algo así, ¿no? Entón empezamos a darnos conta de toda a ruralfobia Sí. que hai, que eu penso que basicamente é ignorancia, ¿no? O sea, descoñecemento, ¿no? Ti estás tola, pero como te metes nunha granxa, no rural e tal e cual. E claro, empezou a crise no 2007 e tal e cual. Pois non fixeches tan mal. Bueno, e ahora co tema da pandemia somos modernas. Ahora somos modernas, porque claro, non ten nada que ver un confinamento aquí, vamos, eu podía subirme aquí a cada carballo. O que non é que en Madrid haxa tantísima xente e ao redor de Madrid, pois, tan pouca, non? Sempre a distribución é o problema. Sí, como que ademais ahora, como neste momento, ¿no? Que sí que parece que empeza a haber por fin un movimento así como de, ¿no? De retorno cara ao rural, ou de moita xente das cidades ¿no? Que se está empezando a plantexar vivir nas aldeas e no rural, e aí eu penso que é como moi importante tamén intentar facer ese proceso, aínda que é moi complicado, ¿no? Pero intentar Sí. facer ese proceso dun xeito ordenado, ¿no? Como que teñamos moito cuidado de non vir Tamén. de repente das cidades a reproducir os modos de vida das cidades, ¿no? E aí que non é unha crítica á xente das cidades, é unha No, cousa no, que no, nos temos que bueno, a ver, revisar por todo o suposto mundo, que ¿no? non. Porque é moi doado empezar a vivir nas aldeas e nas casiñas de campo totalmente desconectados da natureza, ¿no? Entón, como que, bueno, pois esa Claro. é unha tarefa para as administracións públicas principalmente, pero tamén despois para toda a xente que vivimos no rural e que estaría guai que nos implicásemos como nun proceso de acompañamento a xente que vai chegando das cidades, Que ¿no? estamos aquí de conversa, de repente pasan as ovellas. Escoitar este son é maravilloso. A ver, no, que son cosas maravillosas que pasan todos os días, non? E cando vives no rural, sobre todo sabendo que é vivir na cidade, non? O que tes a idea da luz, do sol, o sea, recolleste máis no inverno, e de repente empeza a primavera, empezas a activarte, a traballar moitas máis horas, e esas cousas que son, bueno, pois non sei, que ao final é a vida, que... É cambiar a forma de vida, ¿no? Aí, como por citar tamén a dous referentes, que son homes os dous, por desgraza, pero Rodrigo Cuevas sempre di isto de que o lugar para vivir de novo é o rural, e o lugar para vivir de maiores, en todo caso, serían as cidades, ¿no? Porque as cidades poden ser nun momento dado como lugares máis cómodos, máis fáciles, sí. e, joder, e de cando eres nova, por que non vivir no rural, que é moito máis É doado facer cousas, efectivamente, tes forza é para moito coller a máis doado leña, vivir con pouco, para facer moitas máis cousas, sí, hai fan total de Rodrigo Cuevas. E despois está aí tamén Jaime Izquierdo Ballina, ¿no? Que é o comisionado de reto demográfico de Asturias, que fai sempre esta pregunta de que pasaría se as primeiras residencias da xente se convertisen en segundas residencias e as segundas residencias en primeiras residencias, ¿no? Como de repente, pois eso, plantexarnos un cambio total do lugar onde vivimos, ¿no? Pero bueno, temos que aprender a eso, porque non estamos afeitos Pero estamos a vivir nun na momento. natureza, a vivir con menos, ¿no? A relacionarnos de outro xeito. A natureza así, hai que certa lentitude en certas cousas, brota sangre así na primavera e tal, e despois vas adormecendo, pero moito millor, non tes sempre o ritmo. Nas cidades é como lineal, non tiña esa idea de a que hora se pon o sol, a que hora sai, a que hora... Esas cosas non sabía. E o chegar aquí e tal foi como dicir, caramba, que é moito millor seguir co ritmo da natureza, que é como... Pois o que ten que ser. Con naturalidade. Con naturalidade, que o noso lema, que como é ser tal, natural. Directamente. Natural como a vida misma, que teño que ir ao baño, que vamos... Corta, corta. Corta. As miñas mulleres son, e eu as quero libre.